A verdadeira razón da celebración da Semana Santa é celebrar a resurrección de Cristo. Anualmente celebramos este acontecemento cheo de devoción. Hoxe queremos lembrar como preparan e viven a Semana Santa aquí en Viveiro. Bueno, aquí estamos no convento de San Francisco. Temos constancia de que cando se montou aquí o convento no século XIII, no outro lado da vila, o convento dos dominicos, un pouco eles iniciaron un pouco enseñanza ao povo para mostrar un pouco a pasión de Cristo, e aí un pouco estaban os inicios, a final do século XIII, principio do XIV, xa se constancia de que se facían así, xa atos como o Contreo, o desencarado para enseñar un pouco a pasión a todos os residentes en Viveiro. Temos constancia de que sí, que se mantivo, e foi medrando, porque sempre conto que hai imaxinería do século XV, do XVI, XVII, XVIII, XIX, XX, cada século foise comprando imaxinería e foi medrando a nosa Semana Santa. Sí que hai algún acto ou encontro, por exemplo, que o Cristo do século XV é unha imaxe moi devota aquí en Viveiro, o Cristo das Caídas, que chaman aquí, e a Virxen dos Dores, que tamén salen nesa procesión, tamén é moi importante, e xa a imaxinería xa máis recente do século XX, como a Piedade, que ten moitos devotos, e agora entrou neste século XXI o Extremo da Misericordia, que antes non procesionaba na Semana Santa, que é igual a imaxe máis devota de toda a Mariña, porque todos os mariñeiros teñen moita devoción a esa imaxe. Empezou a salir Semana Santa no ano 2006, é unha imaxe tamén con moita devoción. Xa que non temos museo, pois aquí puxemos unha pequena exposición para que a xente, como está aberta prácticamente todo o día, pois poida apreciar a imaxinería que temos nosotros na Semana Santa. Entón empezamos pola parte de abaixo, que temos a cena ou os apóstolos. Este grupo escultórico data de 1808 e fixo un señor que facía barcos en San Ciprián. Estamos falando dun carpinteiro de Ribeira. Entón son 12 mariñeiros do puerto de San Ciprián de 1808. Ca salvedad que é o pelirrojo que está arriba de todo, que está ca a bolsa que Xudas. Pois este señor puxo o pelirrojo porque hai había, en aquela época, un señor que le chamamos Roxo, non me acordo o nome porque eu acordome dos apodos moi facilmente, pero os nomes son moi difíciles, que pon a acta da Terceira Orden, que pon deudor co carpinteiro, é dicir, que por bufista chantono de Xutas. Temos a continuación, temos un grupo ou unha peza escultórica moi importante que é o huerto, que sale precisamente detrás da cena, porque aquí somos moi cronológicos. Entón, o huerto o que ten é que a cabeza da imagen é da escola de Gregorio Fernández, o famoso escultor castellano que é de Lugo. Estamos que é castellano porque foi onde colleu fama, pero ele é nativo de Lugo, é dicir, da provincia de Lugo. Entón, a cabeza deste huerto é da escola de Gregorio Fernández, é dicir, que ten un valor incalculable. Depois pasamos ao seguinte, que é un Cristo da Caña, que temos aquí tamén, que este é do famoso José Rivas, este é un compostelano santiagués, que, bueno, naceu en Río Torto, pero fixo tamén como Gregorio Hernández, fixo a súa fama en Santiago, tiña un taller, sale tamén o Jueves Santo, sale cos apóstolos e co huerto, e depois pasamos ás nosas joyas da corona, que son estas tres que hai aquí, mas que falta a Virgen, que está na Terceira Orden. A Virgen que está na Terceira Orden, habitualmente todo o ano está ali porque está vestida de gala. Pero o Jueves Santo, que sale pola tarde vestida de gala, de noite métense na Terceira Orden dúas mulleres, cerran a cala e canto, sin móviles, sin cámaras, porque hai un lema que dicen a Virgen dos Dolores nave desnuda naide. E cambian de roupa e poñena de luto, que é realmente como sale o viernes pola mañá. O jueves sale de gala, é unha cara, e o viernes sale de luto, é outra cara. Entón, a Virgen esa é articulada, ponen un corpo articulado, na cual se abraza co seu fillo na plaza. E iso, velo con este Cristo que é articulado, que saca o Cristo a mão dereita da cruz e que se abraza con súa mãe, hai que estar ali. Hai que estar ali porque todos tuemos mai, con enfermedades, desavenencias. Entón, en ese momento é un que cerra os ollos, empeza a resetear a súa vida, e o que máis o que menos ne chega. Depois temos a Verónica, que está aquí tamén, de 1775, que hai que pensar que abre e cerra os brazos. É dicir, que ven cos brazos cerrados, subimos ao Cristo e abre perfectamente os brazos para ensinarnos o pano ca cara de Cristo grabado. Na calle, realmente, a función destas imágenes era predicar, era explicarne á xente en aquela época, porque por máis que se escribira, chegarían a 4 ou 5 que sabían ler. Entón, os frades que hai aquí, que, bueno, eran moi listos, facían imágenes destas, salían á calle e vale máis unha imaxe que 1000 palabras. Eso está claro, calquera o entende que eso é así. Entón, era o que empleaban eles para predicar a vida e morte de Nuestro Señor Jesucristo, a pasión.
seguimos mantendo un pouco esa verdade franciscana nos atos principales, tanto no encontro como no desencravo, ainda que é dominico, na procesión dos caladiños, sigue mantendo esa tradición de Ibeiro de toda a vida, de moita sobriedade, e manter todo este franciscano que é o que un pouco nos diferencia dos demais sitios. Se hoxe en día son 8 cofradías, que en total reúnen a 3.500 cofrades. Dentro das cofradías son a Irmán Maior da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz. Esta é unha irmandade que nace no 2003, precisamente porque as cofradías eran todas de homes, non deixaban entrar as mulleres, e nesa data pensaron que había que buscarlles un sitio. Este sitio foi fundar esta cofradía de Irmandade de Mulleres da Santa Cruz, nace como cofrades todas mulleres, pero que é inaudito é que a composición das procesións que las levaban en aquel momento a cruz desnuda, posteriormente María ao pé da cruz, pois que ocurría? Que as andas eran portadas por homes, as bandas eran bandas formadas por homes, os achós eran levados por homes, os estandartes levados por homes. E cando a min me nombraron irmá maior da cofradía, aínda que eu desde nena sempre estuve metida en elas, porque meu pai foi fundador da Piedad e miña mãe fundador desta cofradía, pois nacín en elas, non? Pero cando me nombraron irmá maior desta cofradía, recapitulei e pensei que había que darlle un xiro. E o xiro foi que cando cumplimos o 50 aniversario, creímos que había que facer un revulsivo. Ese revulsivo foi explosionar a Irmandade de forma que estuvera constituída totalmente por mulleres. Os demais compañeiros das cofradías penso que nos valoran por igual como a eles. E penso que somos unha Irmandade ben consolidada, temos 1.000 mulleres cofrades, é unha Irmandade moi activa. Esta cofradía fue hecha para los de la diáspora, que vivíamos fuera. Y fue fundada por gente que vivía fuera. Desfiló por primera vez en el 89, con la ayuda del Orden Tercera, que dejó el anda, los trajes y todo. Entonces, poquito a poco, se fundó la cofradía. En el 95 llevamos igual al eceomo de la parroquia y llevamos otra imagen que es otro Cristo con la cruz hecho por zafra, muy bonito. Sempre hai novidades, pero un pouco as cofradías esperan ao último momento para un pouco de sorpresa, non? Pero sí que hai sempre cada ano se leva nova algún estandarte, algunha insignia, candelabros, imaxes novas, este ano non, pero sí que así complementas as procesións, sí. Hábitos, sempre hai novedades, todos os anos hai renovacións. Bueno, estamos en la iglesia de San Francisco, del convento de San Francisco. Lo que pasa es que ahora está aquí alojada la parroquia de Santiago y toda la denominación es la parroquia de Santiago en la iglesia de San Francisco. Como no tenemos museo, tenemos que andar colocándonos y, bueno, tradicionalmente quedan aquí todo el año. Es un museo cuando la iglesia está abierta y tenemos las 7 palabras, que es el sermón de 7 palabras. Falta el Cristo aquí, que es el que está siempre tradicionalmente todo el año presidiendo el altar mayor. Tenemos también la piedad aquí dentro, tenemos la borriquita y después a la tercera orden tenemos el Cristo de los franceses, el eceomo de los franceses, el eceomo sentado, el de la columna y la Virgen de los Dolores. Y también tenemos un eceomo que ahora está aquí como el corazón de Jesús, pero que se transforma en eceomo tamén para procesionar. Pois esta imagen da Cofradía do Santísimo Cristo da Piedad, que foi feita por un escultor de Santiago, José de Rivas, que fixo moitas imágenes de Cristo aquel, fixo moitas imágenes aquí, un escultor. Esta foi creada na Cofradía, que foi creada no ano 44, polos industriales e autónomos de Viveiro, e no ano 45, pois, estrenou esta imagen. Se vedes ese cartel que hai, é que ahora pertenecemos a Semana Santa de Viveiro, unha parte desa Instituto Internacional, pertenece á Red Europea de Semanas Santas. Entón, cada trimestre escolle unha imagen representativa da Red Europea. Este trimestre tocoulle a Piedad, por eso ten ese cartel aí posto da Red Europea de Semana Santa. Debemos andar os 500 cofrades casos, que procesionamos de blanco e negro, salimos o Viernes Santo, na Procesión da Pasión, xunto con outras imágenes que nos acompañan, o Prendimiento, a 7 Palabras, a Santa Cruz,
unha procesión que en total debe levar sobre 1.500 personas, contando todo. Tendo en cuenta que Viveiro é un municipio de 15.000 habitantes, pues imagínate a cantidad de xente que participa na procesión. É onde todavía do aprendemento, xa era meu pai, foi meu pai directivo, empecé de neno e sigo sendo do aprendemento. Agora, co tema de ser presidente un pouco da Xunta, sí que teño un pouco abandonada a miña cofradía. A partir de hoxe que empezarei a montar o paso, a montar as andas, pero sigo sendo do aprendemento chacarero, como dicimos aquí en Viveiro. Temos ese apodo, chacareros, e sigo sendo chacarero, sí. A devoción miña polo Cristo da Piedade, agora un pouco máis de maior, pero antes xa de pequeniño xa me tiraba algo, porque aquí é a tradición de cada un levo dentro, non? Pero remarcoume moito que eu teño 3 irmás, e as 3 irmás me morreron un fillo. Eso para unha madre é que eso é inexplicable. Eu son home, pero vin nas miñas irmás o sufrimiento deso, e iso é inexplicable. Entón, a Virgen da Piedad ten o seu fillo morto no colo. Entón, tira eso é moito. La Semana Santa se vive con alegría y con recogimiento, porque te apetece, porque nos gusta mucho, porque se trabaja todo el año para que todo salga bien, y entonces se vive contentos de corazón, y ya te digo, y pues es una Semana Santa muy recogidita, moi de verdad, moi de corazón. Sí que hai actividades, xente que colabora moito en tema con Cáritas, facemos actividades todo o ano, tamén a parante turístico, vamos a moitas feiras por aí, pero sí que as cofradías colaboran moito aquí en Viveiro con tema ese de axuda aos necesitados, tamén colaboramos con Aspanane, un centro que hai aquí social, colaboramos con eles, incluso participan na Semana Santa, o sea que sí que se van cosas todo o ano. Esta Irmandade non solamente traballa, repito, na Semana Santa, que é a forza primordial e onde aportamos todo o que sabemos facer, sino que ao longo de ano facemos tamén actividades. Por exemplo, preparamos as alfombras florales do Corpus para engalanar as rúas por donde desfila a procesión do Corpus, que, digamos, se a Semana Santa é importante, e non digamos a de Viveiro, xa de interés turístico internacional, o Corpus é a procesión esencial dun cristiano, é onde vai o Cristo, o Jesús na Eucaristía, non hai nada máis vivo ni máis real, non? Pois ben, engalanamos as calles con alfombras florales, con voluntarias mulleres que traballan tiñindo a sal, facendo os dibuxos, etc. Traballamos e colaboramos tamén coas alfombras mundiales do Xacobeo e tamén na fecha do Santiago Apóstolo, no 25 de xulio, facemos tamén unha alfombra especial do Xacobeo. Colaboramos con Cáritas interparroquial, pois facendo, digamos, caridade dentro das nosas posibilidades e a aportación de voluntarios. Hemos traballado conxuntamente con outras cofradías recabando tamén alimentos para o Banco de Alimentos, é dicir, ao longo do ano hai que seguir vitalizando as cofradías e non reducilas a unha semana. A raíz da internacionalidade sí que temos o ser recoñecemento e tamén unha axuda moi importante económicamente. A Xunta de Galicia ten unha partida exclusivamente para festas de turístico internacional e iso tamén nos axudou moito, claro. Os cartos tamén son importantes. A rede europea tamén foi un pouco que nos chamaron para participar dela porque os internacionales querían que Semanas Santas internacionales participaran desa rede. Está Lorca, está Orihuela, está Viveiro, algunha de Andalucía e aí Semanas Santas de toda Europa, de Eslovenia, de Italia. Estuvemos recientemente nun congreso en Palermo, en Italia, e tamén é importante esa rede. Este ano temos unha exposición aquí en Viveiro con fotografías de todas as cidades participativas e queremos conseguir o camiño itinerario cultural europeo, que tamén será un reconhecimento importante para a xente que conozca Viveiro e veña a Viveiro. Todo o ano, non solamente na Semana Santa. Estes foron días de grande intensidade que rematan precisamente hoxe coa celebración do Domingo de Resurrección. Así que, feliz Pascua Resurrección a todos.